Señora consellera, alegro de verla aquí hoy. Menos mal que actúo de segundo lugar, porque si no iba a ser difícil concentrarme mientras el nuevo consejero de Educación hacía besamanos por un grupo parlamentario. Pero no tenía tanta capacidad de concentración como la señora Paz. Si él entrase a analizar esta ley de mejora de la estructura territorial agraria, seriamente, señora conselleira, estaría contribuindo ao que vostedes queren facer ca presentación deste anteproxecto, que é unha cortina de fume ante unha realidade na que os datos neste campo son desastrosos. E eu non vou contribuir. Non vou contribuir a esa cortina de fume da falta de acción e de vontade política deste goberno de solucionar realmente este problema. Isto non é serio. Este plantexamento non é serio. Porque, digo eu, pódese solucionar a cuestión da mellora da estrutura agraria da explotación de Galicia só coa aprobación de novas leis, por moi perfectas que estas fosen, señor conselleira? A resposta é non, e vostede sabe. A solución deste problema, como a maioría dos problemas estruturais, que é complexo, ven da man da existencia dunha boa normativa, pero tamén da vontade política, da actuación normativa e administrativa coherente, da plasmación desa vontade política a través da implementación de recursos humanos e económicos suficientes para transitar das palabras aos feitos do DOGA á realidade. E iso que vostedes non fan. En canto á vontade política, nos preguntamos, señora conselleira, si pretende tratar o goberno galego con seriedade esta cuestión, a ordenación do territorio, a protección dos solos con actitudes agronómicas como recurso non renovable, mantendo a coherencia entre as leis que se van aprobando e mantendo a coherencia en unhas actuacións para que todas elas avancen no mesmo sentido e con un objetivo claro, vemos que desgraciadamente non. Mais parece que se pretende sentir esgotado en absoluto o percorrido da normativa vixente tapar as carencias dunha realidade na que os resultados avaliables son negativos, co efectismo de aprobar unha nova lei. Vostedes teñen habilidade de facer ver que son un goberno recén chegado e vostedes nesta última etapa só levan 6 anos. E os datos son os que son. A finais de 2014 publicaron os datos do Instituto Nacional de Estadística sobre as explotacións agrarias galegas. Son datos dramáticos. Perda continua de superficie agraria útil, non aumento da superficie das explotacións agrarias e, xa por non entrar nos datos que tamén influen na movilidade de terras, evidentemente, de envellecemento da poboación agraria galega. Eses datos decían, nada máis e nada menos, que o 60% da poboación agraria neste país ten máis de 60 anos. E só o 5% da poboación agraria deste país ten menos de 40 anos. Con ese panorama, cando acaben vostedes de facer as concentracións parcelarias, a ver para que sirven esas concentracións parcelarias. E por iso decimos que é un problema complexo que require de moitas actuacións no mesmo sentido, como si fose un quitaneres, con coherencia, seriedade, vontade que vostedes non teñen. Falamos de que non se esgotaron os preceptos legais vixentes, porque xa na normativa actualmente en vigor existen elementos como os que agora se nos presentan como propostas estrella nesta lei, que non foron aplicados, pero non sabemos leer. Traballamos, estudiamos con rigor a lei do 2001 de modificación de concentración parcelaria, a lei de movilidade de terras 6/2011, e vemos que se repite neste momento os anuncios de cuestións que xa aparecen na legislación vixente. A quen pretenden enganar? Había estímulos aos propietarios para a movilidade da terra, similares aos que hoxe hai. Existencia dun régimen sancionador que nunca se aplicou na concentración parcelaria e hoxe se nos anuncia por parte do señor Feijóo en reiteradas ocasións que vai ser a panacea e a solución a todos os nosos problemas. Por exemplo, na lei de modificación da concentración parcelaria dice o incumprimento destas obrigas ou do plan de ordenación de aproveitos de cultivos ou forestal se o caso, así como o cambio de uso da terra clasificada como labradío ou prado, ata tanto, os concellos reúnen o uso das terras concentradas para lugar a imposición de sancións que se determinen desta lei. Donde está a aplicación deste régimen sancionador? Como se vai aplicar? Se vostedes non teñen legitimidade para aplicarle a xente, porque non fan os seus deberes, entón non a poden aplicar, e ben que fan que non apliquen. Donde está a aplicación da lei cando hai deforestacións ilegais de terra neste país? Como se tramitan esas denuncias? Si veo aquí un director xeral e dixo que 200 expedentes estaban tramitando a mitad do ano 2.
Como vostedes permiten que se reforesten ilegalmente hasta la Sagrada se venen aquí a decir que o seu objetivo é mellorar a estrutura das explotacións. A Lei de Movilidade de Terras 6/2012 di, tamén se pretende dotar o Banco de Terras de recursos legais para realizar outras funcións vitais para a dinamización da movilidade de terras agrarias e mesmo para a xestión do territorio rural, posibilitando que o Banco de Terras sexa un instrumento dinamizador do agro galego. De que recursos se dotar o Banco de Terras para realizar estas funcións que evidentemente son necesarias? Esta nova lei dá soporte legal á realización de traballos de investigación e verificación da propiedade e o pertinente registro de resultados pescudas efectuadas. Donde están eses recursos para o Banco de Terras? Donde está esa acción do Banco de Terras? Donde están os resultados das accións do Banco de Terras? Outras funcións que poderá realizar o Banco de Terras é de ofrecer servicios de intermediación entre terceiros para arrendamento, arrendamento e instalación vinculadas á explotación agrogandeira. Cal é o resultado destas accións ou coaccións? Hai estímulos, hai exencións. Se antes era do 95, ahora son do 100%. Vai a cambiar eso cualitativamente a cuestión. É evidente que o desenvolvemento e aplicación do marco legal existente ten un percorrido potencial moito maior do que se está a poñer en práctica, tanto a nivel legal como de recursos postos a disposición de instrumentos como este que decía o Banco de Terras. O investimento de recursos humanos económicos para que se poida aplicar a normativa neste campo realmente son comparativamente o que se inviste no dispositivo para extinción de incendios cantidades insignificantes. Onte mismo facía público Foro Económico Galego un informe no que se denuncia a tendencia absoluta, como nos denunciamos, a priorizar o gasto en extinción de incendios sobre inversións para solucionar problemas estruturais deste país. Acábase de facer público. Na aplicación en campo de algún dos preceptos regulatorios, control de superficies abandonadas, reforestacións incontroladas da superficie agraria útil, tamén se incumple reiteradamente a permisividade coa reforestación ilegal de terras, como xa decía. De pouco serven, señora conselleira, estes instrumentos legais, se xa regulatorios de fomento, se finalmente non se levan a cabo con recursos, cumplimento e seguimento dos resultados. Nin hai recursos, nin nos coñecemos os resultados, nin vostede nunca aquí veu a dar resultados. Todas estas cuestións que non se plasmaron por falta de vontade, recursos ou porque a cuestión é moi complexa, fan que volva a sonar a música das promesas, pero non a realidade dos feitos. A solución é unha lei, señora conselleira, ou a solución é un proxecto de goberno, proxecto do que este goberno carece. Pois nós, evidentemente, sabemos que é o segundo. É un proxecto de país do que vostedes carecen. Foi incapaz o seu goberno de articular os mecanismos integrados para cadar os objetivos do que se protexa a terra cultivable, de ordenar o territorio, de fomentar a mobilidade da terra, de garantir base territorial para as explotacións, de axudar na comercialización dos produtos do agro, para mellorar a rendabilidade das explotacións, e a súa vez dinamizar o rural, evitar o abandono, de implantar a fiscalidade que estimule que as terras teñan o uso, acorde coa súa clasificación ou de ser dirixente a hora de impedir o incumplimento da lei. E non vale unha de cada destas cousas, valen todas ou ninguna, teñen que ser todas ou ninguna. E non foi porque non tuvesen normativa a bordo para avanzar. A dogacracia, señora conselleira, non fai milagres, sen instrumentos dinamizadores no terreno, en cada comarca, sen técnicos con funcións nas oficinas agrarias comarcais ou nos concellos, sen traballos, sen recursos, non se consigue. Vostedes acaban de presentar amortización de 130 plazas que afecta primordialmente, como nos xa dixemos, no desmantelamento das oficinas agrarias comarcais. E todas estas cuestións teñen que ir avanzando paralelamente. Evidenciase máis esa ausencia de proxecto de vontade política real cando as leis que se aproban noutras consellerías ou sectores son contradictorias coas leis da Consellería de Medio Rural que nin perseguir os objetivos de mellora estrutura agraria. É dicir, se analizamos o anteproxecto da nova lei do solo que se pretende aprobar, esta torpedea totalmente os esforzos por mellorar as estruturas agrarias, a protección de terra con altas capacidades para producir alimentos ou a propia reforestación. Todos os expertos coinciden en sinalar que un dos factores que compiten coas terras agrarias e que provocan a perda de superficie agraria útil é a expansión urbanística. A expansión urbanística que ten consumido nos últimos 12 anos 60.000 hectáreas e dos solos con maior aptitude agronómica. Ben, pois no anteproxecto da Lei do Solo, señor conselleira, non sei se ten previsto facer alegacións ou algún comentario ou falar que a conselleira, unha vez máis, a figura da Lei do Solo é a expansión urbanística en base á recalificación
do solo rústico. O artigo 31.5, o plan xeral poderá excluir justificadamente de solo rústico especial de protección os terrenos necesarios para o desenvolvemento urbanístico racional, con autorización expresa do órgano con competencia sectorial que motivou a protección do solo de tanto. Con este articulado, incluso a máxima protección que lle podería dar ao solo rústico, conta con excepcións que permiten a súa vulneración, sen que en ningún lado quede claro cales van ser as regras para esas excepcións, como se definiría, por exemplo, o termo de desenvolvemento urbanístico racional. E en vez de facer unha lei do solo baseada na rehabilitación e na rexenación, vostedes siguen na expansión nun elemento que compite, evidentemente, ca uso agrario do solo. É contradictorio totalmente como vostedes veñen a decir hoxe aquí. Contradictorio. Ou ven a lei de montes que permite o cambio de uso agrario forestal, ou que no seu preámbulo di objetivo básico formulado o incremento da masa arborada en cantidad e calidade. O uso forestal é outro dos que os expertos din que compite e que avanza en detrimento do solo agrario. E vostedes nunha lei que deberían de priorizar a mellora da productividade, da superficie existente, a mellora da calidade, a transformación, etc. Vostedes, un dos objetivos é aumentar a masa arborada. Igual que no programa de desenvolvemento rural, non vai a repetir que o seu objetivo é incrementar a superficie forestal. Temos un país limitado. Non sei se pretenden invadir o Bierzo ou tal. Temos un país limitado. Entón, se unha das ameazas por solo agrario é a forestación, e se de encima a nos nos convén non aumentar a superficie forestal, sino mellorar os rendimentos do monte, vostedes siguen apostando porque avance con as amenazas para as explotacións agrarias actualmente. Como se van a acadar os objetivos se vostedes non dotan de recursos de persoal, de vontade política ou recursos económicos? Señora Consellera, na propia memoria económica desta lei, vostedes xa admiten que van a gastar de media a metade de recursos económicos dos que se viñan gastando nos últimos 12 anos. A media dos últimos anos eran 20 millóns de euros e vostedes nesta ambiciosísima lei din que van a gastar 10 millóns de euros de media. Unha media dos 20 millóns de euros, evidentemente, a que o señor Feijóo axudou a rebaixar. Porque temos aquí os datos, desde que chegou o señor Feijóo, concentracións parcelarias 2013, 23 millóns de euros. 2011, 11,5, 2012, 14 e 2013, 4,4. Xa axudou a rebaixar, pero a media eran 20 millóns de euros. E vostedes neste ambicioso plan, eso, facer máis con menos. Seguramente facer máis con menos, como hasta agora, máis con menos. Aí están os resultados. Xa vimos cal foi o ritmo de avance nos seus objetivos, señora conselleira. Si atuéramos que xulgar solo por estes objetivos e por os números, vostede debería de dimitir, xa que estamos en crisis de goberno permanente en función dos intereses electorais do Partido Popular e non dos intereses xerais da cidadanía, tamén se podería facer. Ben, ademais, nos parece, non vemos ninguna novedade nos estímulos, nin no aumento de recursos que fagan eficiente a posible aplicación desta lei. Nos parecen irreais moitos dos plantexamentos. É evidente que, dice na lei, o 70% dos propietarios de explotacións agrarias poderán decidir que se inicie un proceso de reestructuración parcelaria. Usted parece irreal. No rural de hoxe en día, ainda que o 70% das explotacións agrarias se ponen de acordo que sexa realista que poden iniciar un proceso ao marxe de outros propietarios da terra que non ten explotacións agrarias, sin o respaldo da Xunta de Galicia. Nos creemos que non é realista, e por eso creemos que non se van a iniciar moitos destes proxectos. En definitiva, se nos presenta unha modificación mínima da lei de concentración parcelaria para acadar efectos puramente propagandísticos, pero non da resposta a por que agora si se aplicará o que antes non se aplicou, si se destinarán recursos cando antes non se aplicaron e si se facerá cumplir a lei cando antes non se aplicou. Estamos aquí para admitir todo tipo de diferencias ideolóxicas e políticas que existan, pero exiximos seriedade dos plantexamentos. O único que queremos conservar aquí, unha das poucas cousas, é que non nos tomen o pelo. Por lo tanto, seriedade, necesitamos este país un proxecto integral que dé solución aos retos dos próximos anos do rural. Na realidade, creemos que o seu partido e o seu goberno atópase moi cómodo con esta realidade de abandono e envellecemento, onde siguen a pechar explotacións e onde un país no que non ten perspectivas por agora o seu rural. Evidentemente, nos aspiramos a que esta realidade cambie, porque sí que queremos que ten futuro. Pero vostedes teñen demostrado que as súas políticas fan todo o posible porque non o teñen. Nada máis e moitas gracias.